A Asociación Galega na Defensa do Sistema Público de Dependencia e Discapacidade busca darse a coñecer para sumar membros e reivindicar o que xa de por sí é un dereito. Que todas as persoas, xa sexa por razón de idade ou por discapacidade, teñan uns coidados públicos e de calidade. O obxectivo fundamental é crear un entramado organizativo suficientemente poderoso para poder facer que exista un movimento social que poña os problemas da dependencia en primeiro plano. O noso diagnóstico da situación da dependencia é un diagnóstico, tendría que buscar o adxetivo, entendes? Pero, bueno, cuando menos preocupante, non? De feito, se tuviéramos que caracterizar a dinámica actual na que está metido o sistema de dependencia nestes momentos, diríamos que o sistema de dependencia galega vendría caracterizado, por unha banda, por estarse convertindo cada vez máis nun sistema de beneficencia low cost. Procap é unha das plataformas que xa se aderiu ao percatarse de que coinciden o 100% coas reivindicacións deste colectivo. Estes pais levan dende 2016 loitando para que os seus fillos poidan ser coidados en igualdade de condicións nun centro galego de xestión pública, como ocorre no resto de provincias. Algo que polo de agora non será posible. Hai 3 empresas que poden optar a xestionar o noso CAP, e digo o noso CAP porque é a nosa loita, e nadie nos pode decir que non foi conseguido ese centro porque nós non nos emperráramos nelo. Bueno, non sei, supoñemos que lle darán a unha destas empresas. Ao longo desta trayectoria, nun momento determinado, coñecemos da existencia dunha plataforma galega pola defensa do sistema público de dependencia e discapacidade. Os nosos fillos son discapacitados, pero tamén son grandes dependentes. Por tanto, contactamos con eles porque entendíamos que os obxectivos, entendimos e seguimos entendendo a día de hoxe, que os obxectivos que eles persiguen coinciden totalmente cos nosos obxectivos, e é que defendemos un sistema público, totalmente público, unha xestión totalmente pública por parte da Xunta de Galicia, tanto da dependencia como da discapacidade.